boas noites. É indubidable que estamos nun momento importantísimo para a normalidade da lingua galega. E digo normalidade porque, gracias, entre outras cousas, a laboura que estamos a facer dende esta televisión, dende a Radio Autonómica, de entre outros medios de comunicación nos que se fala galego, e aquí falamos galego prácticamente todo o día en todas as emisións, o erguemento da lingua galega acadou unha situación de naturalización, de naturalidade que hai uns anos non era previsible. Pero, naturalmente, isto non é debido nada máis aos esforzos, aos pulos que chegan dende os ámbitos culturais actuais, vende máis atrás. E para falar de cal é a situación hoxe da lingua galega e para falar de cal será a situación dentro duns anos, o futuro, o porvir da lingua galega, porque hai ambientes nos que aínda, se non se rexeita directamente o uso da lingua galega, si hai unha certa resistencia a falar e a escribir en galego, temos hoxe connosco dunha banda don Ricardo Carballo Calero, ben coñecido, catedrático de Lingüística e Literatura Galega, que é un dos homes que máis fixeron por lo erguemento da lingua galega, por a naturalidade no uso da lingua galega, e a miña esquerda teño a don Constantino García, catedrático de Filoloxía Románica, que é unha das persoas que hoxe están máis a facer tamén por la naturalidade desta lingua, polo uso natural desta lingua galega. Eles están dispostos a falar connosco esta noite sobre a situación actual e futura da lingua galega, sobre cal será o porvir desta lingua. Eu lle preguntaría de entrada ao doutor Carballo Calero si a situación actual da lingua pode ser, digamos, un pronóstico para o futuro, de como será o futuro da nosa lingua en relación coa situación actual. Podemos esperar que dentro de uns anos, daqui a uns anos, aínda falese máis e escríbase máis a lingua galega do que se fala e se escribe agora? Para contestar esa pregunta, realmente necesitaría posuir dotes de adiviño ou de futurólogo, segundo que planteemos o problema nun plano mítico, supersticioso ou científico positivo. Eu, desde logo, carezo totalmente de condicións de xamán ou de profeta, pero tamén creo que, desde o punto de vista científico, o porvir é imprevisível porque non sabemos en que medida a dosificación dos fenómenos que poden influir nunha determinada situación futura van a aparecer ante nós. En este sentido, o único que podemos facer é, sobre todo desde que Spengler afirmou que se pode predicer a historia, seguir a liña de forzas, a liña dinámica, a dialéctica dos acontecimentos para prever a posibilidade de que, se non se perturba esta dirección destes acontecimentos, se produzan ou non se produzan determinados feitos. Nin eu, nin ninguén sabe se no futuro a lingua galega vai progresar ou vai retroceder con respecto á situación actual. É evidente que hoxe hai un aparello político-administrativo que facilita de algún xeito a persistencia da lingua. Outra cousa é que este aparello este manexado por mans hábeis ou ben orientadas na súa función. De todos xeitos, eu creio que o futuro da lingua galega está principalmente determinado polo feito de que a opción que os galegos en xeral, ou as persoas que teñen poder lingüístico escollan, sexa unha destas dúas. Ou
o seguimento do modelo que podemos considerar o modelo do bable asturiano ou da fabla aragonesa ou o modelo do castellano. Si nos consideramos como propietarios de unha lingua de ámbito regional, reducido, entón resultará dificilmente competitiva esa fala nosa frente ao castellano. O porvir é sombrizo. Pero o modelo castellano é o que eu creio que nos debe inspirar. O bable pudo dar orixe a unha lingua leonesa que originariamente foi importante, e o aragonés tamén, pero as posibilidades de desenvolvimento destas dúas linguas ficaron bloqueadas pola presencia do castellano, que conquistou as zonas de expansón do aragonés e do leonés. Pero, en cambio, o galego avanzou cara ao sul, colonizou a parte lusitana e, de alguna forma, contribuiu á creación do portugués que, como o castellano, ten unha proxección non só peninsular, sino extrapeninsular. Unha lingua regional dificilmente sobrevive se non é unha lingua ao mesmo tempo nacional. É unha lingua nacional, na miña opinión, neste mundo de problemas a nivel planetario, só pode persistir se se mantén en forma para ser internacional. O castellano, coas súas repercusións peninsulares e extrapeninsulares, é unha lingua de moitas posibilidades, é o romance máis estendido polo mundo. A continuación está o galego, se non nos xebramos da súa derivación portuguesa. Neste sentido, paréceme que o porvir do galego está en non desvincularse das outras formas do antigo galego portugués que se manifestan como linguas de uso extracontinental e que poden reforzar o galego depauperado en 4 séculos de colonización lingüística castellana e permitirlle facer competencia dentro da propia Galiza ao castellano. O profesor García está de acordo con esta exposición do profesor Carballo Calero? Algúnas liñas fundamentais completamente de acordo. O primeiro que quero dicir é que o porvir de calquera lingua depende da vontade dos falantes. Non creo ningún poder lingüístico que poda determinar a marcha dunha lingua. Poden contarse anécdotas, eu contaba non hai pouco, falando co señor Carballo, non sei onde, como mesmo linguas como o francés, que ten unha academia francesa e que é a encargada de velar pola marcha boa da lingua, cando apareceu o automóvil, había que discutir se a palabra auto, era masculina ou feminina. Os académicos pasaron 3 anos decidindo se era masculina ou era feminina. E o povo decidiu que era feminina, probablemente porque pensaba na palabra voiture. Por iso eu non creo en absoluto nos poderes lingüísticos, nin casi mesmo nos poderes políticos, a non ser que unha lingua ou que ese poder político estea unido completamente a esa lingua. Con respecto a esas teorías de a necesidade de que unha lingua para ser coñecida ou para poder manterse teña que ser unha lingua unida a outra grande lingua, pois non estou de acordo, porque hoxe, se pensamos en Europa, hai 4 ou 5 linguas importantes, pero siguen vivindo o feroico con 200.000 persoas, o islandés, creo que son 300.000, o islandés non chega a 1 millón, o noruegués, que precisamente cando se separou de danés, que eran unha lingua, considerábamos os lingüistas casi como unha mesma lingua, desde o momento que acadou un poder político, unha nacionalidade, entón o noruegués convertiuse nunha lingua que se fala hoxe por 4 ou 5 millóns de habitantes, e o mesmo pasa se pensamos nas linguas eslavas, o macedonio, o serbo-croata, ou pensamos no lituano, letón que teñen en riba, o ruso, siguen vivindo. Por lo tanto, depende única e exclusivamente
da vontade do povo e da vontade dese poder político que non esmague, porque as linguas, e como decía moi ben Carballo, poden mesmo desaparecer, como hai unha lingua románica que estudian todos os estudiantes, que é o dálmata, e sabemos que morreu no ano 1898, cando morreu o último falante. Mentras haxa falantes en Galicia, haberá galego, mentras haxa falantes que queran falar galego. E a outra teoría que decía a posibilidade da unión co portugués, en fin, habría que discutir longo e tendido, que non é este o momento, pero eu quería decir que precisamente a unión de galego co portugués era unha cousa xa moi antiga, pero que levamos cantos séculos, 9 séculos separados, e dubido moito que os portugueses se sintan identificados co portugués e os portugueses co galego, porque mire vostede, na lingüística portuguesa contemporánea, pois, hai como unha especie de negación da teoría de que o portugués é o mesmo galego. É evidente que a parte norte de Portugal, e que ten a mesma lingua que o galego, e que podíamos chamar linguas irmáns, cando baixaron para o sur, cando conquistaron Coimbra, cando conquistaron Lisboa, uníronse cos chamados mozárabes, un pouco o mesmo que pasou co castelán con respecto á parte andaluza. Pero o castelán, cando chegou a Andalucía, impuxo o castelán os mozárabes de Andalucía, aunque quedan agora cousas na conversa, e hai unha serie de cousas que podíamos considerar desde un punto de vista lingüístico como dialectos bastante distintos en moitas cousas. Pero na zona occidental o que pasou foi que os portugueses de Coimbra a Lisboa impuxéronse sobre as cousas do norte, impuxéronse sobre o galego e despreciaron sempre o galego. O sea que podemos, os filólogos falan sempre de unha época de galego-portuguesa polos textos literarios, pero hoxe, desde un punto de vista exclusivamente lingüístico, dialectal, ou como se quera chamar, considero que son dúas cousas completamente distintas. E é máis, e remato xa, para non alargarme, si neste momento as provincias de Coruña e Pontevedra, que é a parte occidental de Galicia, que se separasen da parte de Lugo e Ourense, permítome facer unha profecía, que é un pouco absurda, pero podería falar un día, o día dentro de 5 séculos, do galego occidental e do galego oriental como de dúas linguas distintas. O sea que o concepto de lingua é un concepto tamén, desde un punto de vista lingüístico, puramente artificial. E por iso considero que o galego que estamos a falar, o que estamos a facer aquí, o que estamos falando, pode conservarse, pode non conservarse, según queramos os galegos. Pero vostede parece que sí que ten dotes de adiviño. O profesor Carballo Calero di que non, porque falaba de que si chegara un momento en que houbera unha división entre Coruña, por unha parte Lugo Ourense, por outra Coruña Pontevedra, que mellor pasaría eso que vostede está... É que eu recollo as palabras que decía o profesor Carballo de Spengler sobre que os feitos históricos definen bastante o que vai vir despois, pero non significa de modo absoluto. Pero que nas linguas foi así, é unha cousa tan evidente que nós pertencemos a un grupo chamado indoeuropeo, que se dividiu en varias linguas. Despois, dentro deste grupo de linguas, hai unha que se estendeu por Italia, e foi o itálico. Dentro dese grupo do itálico, uns señores que vivían ao lado do Tíber, en Roma, falaron unha lingua que chamaríamos do lacio, do latín. E dese pobo tan pequeno, que tería aproximadamente, hai 2500 anos, que tería aproximadamente, pois, non sei, que sería máis pequeno que, como podía ser o contorno da comarca compostelana, bueno, despois foi estendéndose por todos e impuxo o latín en todas partes. Eso que dio o doutor Carballo Calero desa vontade de universalización, non o dixo exactamente así, pero dixo que unha lingua subsiste e vai adiante si ten esta capacidade e vontade de universalización, máis ou menos, me parece que decía así. Sí, efectivamente. Bueno, pero eu sigo partindo o caso do latín, precisamente. Claro, pero é o caso do latín que se impón. Entón, se os galegos queren impoñerse, non solamente estendendo, non necesariamente, como estou dicindo, o noruegués non se estende, aí o sueco non se estende tanto e tal, son linguas completamente minoritarias, bueno, son linguas de 6 millóns, de 6, 8 millóns, desde hai poucos anos o finlandés está impoñéndose. Ten que haber detrás un pobo
E detrás dese pobo, pues, digamos, se se quere, nacionalismo, chámese como se queira, no? Pero unha firme voluntad de manter a lingua. E estas cousas, a través da historia, hai povos que deixan de falar a lingua que teñen e poñense a falar outra. O sea que é un problema de vontade. Os xudeos agora, a lingua hebrea prácticamente non existía hai 50 anos como unha lingua vehicular. E pola vontade dos señores que foron a Israel, impuxeron a lingua hebrea. Isto é importante para nós, para os galegos, porque aí xente, isto vémolo todos os días, pois que lle parece que ha de aprender ben o galego, falar ben o galego, escribir ben o galego, que é casi superfluo, din algúns. Sí, efectivamente, hai moita xente que opina iso. Primeiro, porque a conciencia nacional de Galiza, despois de polo menos 4 séculos de desgaleguización, acadou un nivel moi baixo. Segundo, porque non lles falta razón ao considerar que un idioma como o galego, que quedase reducido aos límites das provincias que creou don Francisco Javier de Burgos en 1833, tería escasas posibilidades de rentabilidade. É dicir, o galego, a diferencia do noruegués, por exemplo, é un idioma que ten no seu propio territorio outro idioma que con el compite. É un idioma tan distinguido, tan ilustre e dotado dunha máquina tan poderosa que o favorece como é a máquina do Estado español. Entón, aquí necesitamos unha protección especial. E é lóxico que a procuremos naquelas formas do galego que, como as formas do castellano que pasaron os montes da Cordillera Central, teñen unha vida máis rica que nos permita encher os ocos que se produciron na nosa lingua durante a época de desgaleguización. Teñamos en conta que desde fins do século XV o galego deixou de ser prácticamente unha lingua literaria, e máis diría unha lingua escrita. Entón, convertido nunha fala rural, todo o vocabulario relativo aos aspectos espirituais ou aos aspectos máis elevados da vida colectiva foron ocupados polo castellano. Hai que refacer esa situación. Que vamos a adoptar como solución a este problema? Vamos a repudiar certas palabras que designaron institucións administrativas no século XIII ou no século XIV, porque nos vivamos no século XX. Non. En todos os idiomas do mundo, as restauracións literarias teñen resucitado, teñen posto de novo en marcha os termos auténticos esquecidos pola sustitución por termos alleios. E, como unha manifestación do galego, que é o galego do sur, polo menos o galego da Galaequia hoxe portuguesa, continuou vivindo, aí o proceso non se interrompiu, e hai moitos termos que están dentro da estrutura da nosa lingua que poden ser utilizados por nós. Isto faise por todo o mundo. Aquelas persoas que están máis próximas á organización política que hoxe dirixe o país están adoptando termos que ollo eu, por exemplo, en Televisión Galega, gravidade, manobra, posuir. Hai uns anos se dicía que eses termos non eran galegos, porque non se usaban na aldea da persoa que falaba. Moitos deles son termos efectivamente arcaicos, pero que, sendo auténticamente galegos, deben sustituir aos castellanos introducidos. E, por outra parte, son termos que xurdiron na parte sul do dominio galego-portugués e que me parece que son máis aptos para colaborar na creación da lingua literaria, da lingua culta, que os termos castellanos correspondentes. O feito da competición dentro do propio mundo galego do castellano nos obriga a adoptar unha postura moi distinta da que se pode registrar entre os noruegueses, por exemplo. A nosa postura é máis ben semellante a dos flamengos, que tiveron un renacimento literario que casi coincide cronolóxicamente co noso e empregaron os seus dialectos propios sin mesturalos
co resto dos dialectos neerlandeses que constituían lingua oficial en Holanda. Pero retificouse esa postura, e hoxe se fala do neerlandés, que ten varias ramas que difiren pouco desde o punto de vista da lingua literaria. A mí parece que esta é a postura máis económica, que o demais é escasamente rendível, e que para conseguir a competencia co castellano, o cual non significa de ningún xeito a expulsión insensata do castellano de Galiza, temos que reanudar o contacto coas formas do galego que se produciron na franxa central e meridional da península e as que hoxe damos o nome xeral de portugués. Profesor, vostede... Eu podo seguir a Sí, evidentemente marcha. non, é que de acordo co que está dicindo o doutor Carballo Calero, a mí ocurreseme, se non estou mal informado, vostede tivo unha parte moi importante na nova normativa vixente actual en Galicia, e a mellor vai por aí máis ou menos. No, a mí ese tema de normativas non ten nada que ver co problema de que estamos a falar aquí, pero eu que decía é que aquí, ollo, que estamos confundindo dúas cousas. Estamos confundindo a lingua galega cos hablantes, hablantes del castellano, cos falantes do castelán. E non ten nada que ver. Eu penso, e non penso, ademais, fixen traballo sobre iso, que a lingua galega, en abstracto, e que está na mente de moitos galegos, consérvase o galego, a pesar desos anos chamados de desgaleguización nos medios culturais do país, nas mentes de determinadas persoas, é indudable que esas persoas pasaron a ser castelán falantes, pero a lingua non sufriu nada. Sufre, en todo caso, a lingua deses falantes. Pero eu, como puro lingüista, teño que decir que o galego, mesmo neses anos de desgaleguización, tivo menos castelanismos que o portugués. O sea, o galego é, por decir así, como esas frases tan famosas antes, a reserva espiritual de España, pois a reserva espiritual, en todo caso, do castelán ou reserva espiritual do portugués. Eu podía ter aquí unha rea de palabras artilladas, rea, palabra descoñecida en portugués, artellar, palabra descoñecida, arranxar, perdón, quería decir, artellar tamén existe en esto, argallar, por exemplo, non existe en portugués, e unha serie de formas que antigamente existiron mesmo en castelán e mesmo en portugués e que se conservaron aquí. O único problema da lingua, digo, a lingua en abstracto, sería o problema cultural das palabras dos neoloxismos, pero os neoloxismos son iguais en portugués, en galego, en castelán, en catalán, en francés e salto, en alemán, en inglés e salto, en ruso dice universitat, facultat, comunismo. Se quero decir, non necesitamos nada. O problema non está aí no problema da lingua en sí, está nos falantes que non están ben, ou moitos falantes que non están nas estructuras da propia lingua galega. Pero eu creo que a lingua galega, como calquera outra lingua, ten a capacidade de dar clase agora en matemáticas, en Sputnik, palabra que nos tomamos, e palabras, como digo, que entraron, e acordo desta palabra que todos decimos, falando galego, falando castelán, falando portugués, Sputnik, pero hai palabras, mesmo no século XIX, que entraron de francés aquí e non entraron en portugués, ou non entraron en castelán. Eu comentaba, falábamos antes un pouco de castelao, a cantidade de formas que ten castelao, e acordo de unha que comentei, uno de esos articuliños, sobre fricoleiro, e dixe unha persoa que é un fricoleiro porque hai un pouco xiribiqueiro, non? O sea, un individuo así que lle gustan as cousas de fritadas. Está tamén empregada por Rosalía. Bueno, pois é unha palabra francesa de fricandó, que entrou probablemente na península, pero quedou nada máis que en galego. O sea, que galego non era algo morto, e nunca foi morto. E permítaseme decir que hai cousas que siguen entrando, e teño unha pipa na man, eu estou como lingüista por decir que en moitas partes da Ría de Arousa chaman paipa, porque é a introducción, o sea que o galego non está morto as cousas. Ahora,
Outra cousa moi distinta son os falantes galegos que non, perdón, os falantes de Galicia que empregan únicamente o castelán. Entón, ese xa é outro problema de tipo sociolingüístico. Pero o problema da lingua en sí, e estamos a falar do porvir da lingua, pode ter o galego o mesmo porvir que pode ter o portugués, o brasileiro, o crioulo crioulo caboverdés, os crioulos ou a lingua que se fala en Angola, máis ou menos unidas. O sea, que creo que a lingua galega ten unha capacidade exactamente igual que a lingua inglesa ou a lingua alemana. Pero digo eu, profesores, vostedes que son expertos nesta materia, é importante, é tan importante para nós os galegos falar galego? Por exemplo, os catalanes non teñen problema. En Cataluña a xente fala catalán normalmente. Por que aquí nós non falamos galego? É evidente, bueno, fala. Eso é un motivo de investigación histórica que está perfeitamente dilucidado. En primeiro termo, quixera, con respecto ao que acaba de indicar o profesor García, que eu, por suposto, sei perfeitamente que a lingua galega chegou até nós, pero chegou enormemente depauperada. O feito de que o vocabulario relativo ás cousas elevadas da vida, ás institucións administrativas, etc., desaparecera da fala, é un feito que non oferece dúbida alguna. Entón, hai que repoñelo. Evidentemente, eu creo que se debe repoñer tendo en conta a situación dentro do sistema a que pertencemos e non tendo en conta outros sistemas que non son propiamente o noso, sin que isto quera significar que as linguas non estén suxeitas a moitas influencias. Pero nós, no século XIV, sofrimos o exilio, a decapitación da nosa aristocracia. Nos apoiamos a don Pedro I de Borgoña contra o seu irmán, don Enrique II de Trastámara. E fomos castigados. A maior parte da nobleza galega emigrou ou foi desposeída das súas terras, que foron entregadas a príncipes, a figuras principais, a nobres castellanos que trouxeron o castellano como lingua dos triunfadores. De maneira que así a aristocracia deixou de falar, ou polo menos de escrever en galego. E logo, cando na segunda mitade do século XVIII se produciu a gran revolución industrial, os galegos fomos incapaces de asumir esa revolución. E foron cataláns, riojanos, cameranos, maragatos, os que crearon a banca, o comercio, as conservas de peixe, etc. no noso país. Eses burgueses sustituíron a vella burguesía non ben desenvolvida no noso país. E entón tivemos unha etapa en que as clases superiores, a aristocracia e a burguesía, non falaban galego ou falaban raramente porque non eran galegas de origen. En cambio, en Cataluña non ocorreu nada deso. Houbo unha burguesía que permaneceu sempre no país e que mantivo o idioma. Por eso, os escritores da Renaxanza catalana atoparon un sustrato sociolóxico que aquí nos falta e que é precisamente a orixe de todas as nosas dificultades. Bueno, pois non sei se vostede quere decir unha cosa máis, porque estamos de acordo finou o tempo. Como? Que acabamos de empezar. Sí. Sí, pero é que le temps s'en va. Que non é exactamente galego. Vostedes entón están de acordo para rematar en que é interesante para Galicia, para a nosa identidade, falar galego ben falado. Si queremos que Galiza persista como comunidade que se sinta orgullosa de si mesma. Por suposto, hai outra solución, é aceptar a desgaleguización, que é moito máis cómodo. O falar inglés. Tantos millones de hombres hablaremos inglés? Pois sabes que non. E además, déxame tamén decir algo, que é curioso, que é unha... En fin, eu recibo tamén a veces cartas da xentes que se meten comigo, ¿no? Porque defendo o galego, a última onte, e que decían precisamente, insultando, que hai que falar inglés e que hai que deixarse destas cousas de galego. E digo, en todo o mundo, e non é daqui, sino en sitios como Francia, como Alemania mesmo, que parece que ten unha unidade da lingua, canto máis universalismo hai, máis volven a xurdir as linguas pequenas.
ou mesmos dialectos que se queren converter en linguas. O sea, canto máis universalismo, canto máis cheguen estas máquinas de IBM, ou como se chaman computadoras, máis necesita o home sentirse amarrado á terra. E que máis amarrado á terra que a propia lingua en la que un vive ou viviu e viveron os antergos, non? O sea, en ese sentido eu non teño medo ao universalismo. Moi ben. Moitas gracias, señores, por estar aquí connosco estas noites. Defendamos o noso, e a lingua nosa e a galega. Boas noites.